Imos aprender a calcular derivadas. O primeiro que temos que saber é de onde sae esta derivada. Se viches o vídeo anterior, onde falaba de que é unha derivada e para que serve, pois terás a idea de que a derivada danos información sobre como cambia unha función. Por exemplo, aquí eu teño unha función que está marcada en verde, que é esta, e esa función pois ten diferentes momentos onde crece, por exemplo, toda esta zona crece, en toda esta decrece e aquí volve a crecer. E ademais podemos ver que hai puntos, momentos, onde está crecendo, por exemplo, aquí, máis rápido que noutros como aquí, que crece máis lentamente. Esta idea de se a función crece ou decrece máis rápido ou máis lento, traballámola normalmente coa idea de taxa de variación media. Que é a taxa de variación media? Bueno, pois a taxa de variación media simplemente é ver canto creceu a función ou decreceu, é dicir, canto se moveu en I, de aquí a aquí, e canto tempo lle levou, é dicir, cantas unidades de X levoulle pasar de aquí a aquí, pois levoulle este tramo. A taxa de variación media é exactamente iso. O que fai é dicir, bueno, se percorriches 100 km nunha hora, foches a unha media de 100 km por hora. Iso non quere decir que non houvese momentos onde foses máis rápido e momentos onde foses máis lento. Pero de media, foches a 100 km por hora. Levouche unha hora percorrer eses 100 km. Pois esta é a idea de taxa de variación media. Fronte a ela, temos a idea de taxa de variación instantánea. Despois veremos as fórmulas. A idea de taxa de variación instantánea que eu quero saber non a que velocidade media andei durante unha hora, senón nun momento concreto, nun instante concreto, cando me pillou o radar, a que velocidade iba. Para iso o que facemos é coller, pois igual que antes. Eu antes collía dous puntos, este punto que lle chamei X0 e este punto X. E decía, de un a outro, canto aumentei ou diminuín? Pois esta cantidade. E canto tempo me levou? Este tempo. O que decía, 100 km nunha hora. A idea da taxa de variación instantánea é facer un límite de forma que o tempo sexa cada vez máis pequeno, que os instantes que collo estean cada vez máis cerca. En vez de esperar a percorrer 100 km ou a que pase unha hora, vou vendo onde estaba cando pasou media hora, onde estaba cando pasaron 10 minutos, un minuto, un segundo, de forma que vou facendo esa diferencia entre X e X sub 0 cada vez máis pequena ata que X está prácticamente enriba de X sub 0. Sería algo así como decir, entre agora e agora, canto tempo recorrín? Que pasa que obviamente entre un instante e o mesmo instante non percorro nada. Pero a idea de límite é que pasaría si vou facendo iso. E o que nos dá pois é un valor. Por exemplo, neste caso, nese punto X sub 0, a función nese instante concreto, nese punto, está crecendo, porque a derivada é positiva, a unha velocidade de 2,55. 2,55 que? Pois o que sexa se o EXI, a función non la dá en kilómetros, e o EXX en horas, pois sean kilómetros por hora, senón metros por segundo, ou seguidores por semana, ou o que sexa que esteamos comprobando. Se eu agora movo X sub 0, podemos ver o que pasa, que hai puntos onde a función crece máis a modo. Por exemplo, aquí crece máis a modo que onde estábamos antes. E se sigo movendo X sub 0, verei que hai puntos onde a derivada é negativa. Por cada unidade de X diminúo 1,08, menos 1,1 se movei. E a medida que vou movendo, pois teño diferentes valores. Cando o valor da derivada é meirande, pois a función crece máis rápido. Cando o valor da derivada é negativo, a función decrece. E canto máis negativo, máis rápido decrece. E canto máis positivo, máis rápido crece. Deixarei este GeoGebra por se queres practicar e ver diferentes valores de taxas de variación media ou instantánea. Entón, imos ver as matemáticas do que acabamos de ver. Dicía que a taxa de variación media entre o punto A e o punto B era canto vale a función no segundo punto menos canto valía no primeiro. Isto de aquí indica canto creceu ou decreceu a función en I.
dividido entre b menos a. Isto é o tempo que pasou, a cantidade en x que se moveu. É dicir, levoume esta cantidade, b menos a, subir ou baixar esta outra. Entón, isto me dá o que decimos a variación media, a velocidade media, canto se moveu a función e cantas unidades de x lle levou. A taxa de variación instantánea, nun punto x sub 0, sería límite de x que tende a x sub 0. Lembra, na gráfica collemos dous valores e facíamos que un se aproximase cada vez máis a outro. É o que pon aquí neste límite. A medida que este valor achegase a este, pois este límite tendería a 0 entre 0, que é unha indeterminación que habería que resolver. Isto é o que chamamos a derivada da función nun punto. Hai outro xeito de escribilo, este. Neste caso, en vez de coller dous valores e facer que o segundo se aproxime ao primeiro, o que fago é dicir, deses dous valores están separados por unha distancia h, vou facer que esa distancia h sexa o máis pequena posible. Aquí collía f de x sub 0, aquí tamén, e aquí collía f de x, que agora é x sub 0 máis esa cantidade que tenderá a ser 0, e isto tamén sería 0 entre 0 indeterminado. Como digo, a isto chamámoslle derivada da función en x sub 0, e se escribe así. Do mesmo xeito que podo calcular a derivada da función nun punto, podría calcular a derivada da función en todos os puntos do seu dominio e tería a función derivada. Todo isto é só para que saibas de onde sae a definición teórica de derivada. Pero realmente, na vida real, nunca utilizamos esta definición nin esta para calcular derivadas. Temos outros métodos que imos ver agora. Para derivar funcións, o primeiro que tens que aprender é toda esta táboa de derivadas de funcións elementais. E isto simplemente hai no que aprender, non queda outra. Dependendo en que nivel esteas, por exemplo, se es de ciencias sociais, pois o máis probable é que teñas que saber só estas aquí, as primeiras. Se estás en ciencias, pois terás que saber tamén as trigonométricas. E estas derivadas xúntanse, combínanse con estas reglas de derivación. Entón, imoslle botar un ollo a todas. As derivadas de funcións elementais, pois simplemente hai que sabelas. Aí están. Na descripción do vídeo tes un enlace a esa mesma táboa, simplemente as aprendes de memoria e xa está. Hai algunhas que teñen certa lógica, por exemplo, a primeira, que a función dunha constante sexa 0. Se estamos falando de que a derivada mide como cambia unha función, e eu teño unha función que non cambia nunca, que sempre vale o mesmo valor, k, que k pois vai ser un número real o que sexa, pois canto aumenta ou canto diminúe esa función? Nada, non se move nin para arriba nin para baixo, por lo tanto a súa derivada será 0. A seguinte que temos é pois simplemente a potencia. E a súa derivada é coller o número o que está elevado x e multiplicar pois a potencia menos 1. Poño un exemplo. Se eu teño x elevado a 4, a súa derivada será 4 por x elevado a 4 menos 1, 3. A seguinte é a da raíz. A da raíz, en realidade, podes sacar desta. Se eu considero que unha raíz é un partido n, por exemplo, a raíz cadrada sería x elevado a 1 medio, pois aplicando esta fórmula sairía a fórmula que temos aí. Pero, se prefires saber de memoria, pois simplemente aprendes que f de x, que é raíz enésima de x, a súa derivada será un partido n por raíz enésima de x elevado a n menos 1. E xa non comentou ningunha máis, pois temos elevado a x, neperiano de x, un partido de x, e así seguimos, cada unha, pois seno e coseno, coseno e menos seno, todas esas. Simplemente, como digo, hai que aprendelas. Unha vez xa as aprendimos, hai que ver como se combinan, usando estas reglas de derivación que teño aquí tamén na mesma chuleta. As primeiras son moi básicas. Simplemente nos din que se teño un numeriño multiplicando unha función, a derivada diso será o numeriño pola derivada da función. No caso que tiñamos antes, se eu tiña unha función que era x elevado a 4 e a súa derivada 4x cubo, pois agora se a miña función é 2x4, a derivada será 2 pola derivada de x elevado a 4. Como a derivada de x elevado a 4 é 4 por x ao cubo, isto será 8x cubo. A seguinte é a da suma ou da resta. Bueno, pois que se teño
dúas funcións sumándose ou restándose, por exemplo, se teño x elevado a 4 máis e elevado a x, ou menos elevado a x, pois o que fago é derivar unha, a derivada de x elevado a 4 é 4x cubo, máis ou menos o que toque pola derivada da outra. A derivada de elevado a x, pois quedaría así. Se teño unha multiplicación, pois sería derivada do primeiro polo segundo sen derivar, máis primeiro sin derivar por derivada do segundo. Unha división, parecido. Derivado do de arriba polo de abaixo sin derivar, menos o de arriba sin derivar por derivado do de abaixo, partido o de abaixo cadrado. E a máis importante, a regra da cadea. A regra da cadea, que está aí escrita dun xeito así un pouco raro, basicamente nos di que se eu teño algo que eu sei derivar, por exemplo, x elevado a 4, sei derivalo, pero en vez de x teño outra cousa, poñamos que teño, pois, seno de x, todo isto elevado a 4, o que teño que facer é dicir, bueno, que teño aquí? Pois algo elevado a 4. Polo tanto, a derivada de algo elevado a 4 vai ser ese 4 veces ese algo elevado a 3. O que fixen simplemente foi onde tiña o x, o cambiei por seno de x. Eu aquí tiña x elevado a 4 e era 4x elevado a 3. Pois agora, seno de x elevado a 4 será 4 seno de x elevado a 3. Pero non acabo aí. Agora teño que multiplicar pola derivada do que había dentro, do algo. Repito, algo elevado a 4, 4 por algo elevado a 3. Pero agora teño que derivar ese algo. E a derivada do seno é o coseno. Simplemente podese ver na táboa de derivadas coñecidas. Se a súa vez isto estivese dentro de outro algo, pois teríamos que seguir. Outro exemplo. Se agora teño neperiano de seno de x elevado a 4, pois aquí que é o que teño? O neperiano de algo. Vale, pois como derivo o neperiano de algo? Un partido algo. Así que un partido o meu algo, que seno de x elevado a 4. Pola derivada do algo, e o algo agora, xa rematei co neperiano, pois o algo sería outro algo elevado a 4. Vale, pois derivada de algo elevado a 4, igual que antes, 4 por seno de por ese algo elevado a 3. Pola derivada de algo, neste caso, derivada de seno de x, que sería coseno de x. E así seguiríamos todo o que fixese falta. Se houvese máis cousas, que pasa? Que ao chegar aquí xa derivei seno de x, non é seno de algo, é seno de x, pois derivo e xa rematei. Ímolo ver agora cun exemplo un pouco máis complicado. Imagina que tes esa función e queres derivala. Bueno, o primeiro é que non che dea moito susto e que vayas pensando pouco a pouco. Que é o que teño aí? Aí teño a raíz de algo, teño e elevado a algo. Non, o que teño é neperiano de algo. Se eu fago así, pois sigue sendo o mesmo, neperiano de algunha cousa moi complicada. Vale. Cal é a derivada do neperiano de algo? Pois un partido algo. Así que poñería ese algo todo aquí abaixo. Bueno, pois xa fixen o neperiano de algo. Entón agora podería pensar que só me queda isto. Entón multiplico pola derivada diso. Agora que teño? O mesmo, raíz de algo, algo elevado ao cadrado. Non, teño algo entre algo, teño unha división. Por lo tanto, utilizo a fórmula da división. E a fórmula da división dime derivado de arriba polo de abaixo sen derivar. Vale? Derivado de arriba. Vaya, hombre. Resulta que a súa vez é unha multiplicación. Polo tanto, teño que facer a derivada dunha multiplicación. A derivada dunha multiplicación é derivada do primeiro polo segundo sen derivar máis o primeiro sin derivar por derivada do segundo. 8. A derivada do segundo, que é elevado a menos x, isto é elevado a algo.
Polo tanto, a súa derivada será e elevado a algo pola derivada do algo. E a derivada de menos x é menos 1. Polo tanto, isto por menos 1. Sigo derivando, se te lembras, estábamos derivando unha división. Todo isto é a derivada do de arriba. Teño que multiplicalo polo de abaixo sen derivar. Ollo, multiplico todo. 3x cuadrado menos 7. Agora, menos, sigo por aquí. O de arriba sen derivar pola derivada do de abaixo. Bueno, esta é sinxela. É unha resta, polo tanto derivo isto, menos derivada disto. A derivada de 3x cuadrado é 3 pola derivada de x cuadrado. 3 por 2x, 6x. E a derivada de 7 será 0. Entón, isto sería 6x menos 0, e o menos 0 xa non o poño. E como estou nunha división, era derivada do de arriba polo de abaixo sen derivar menos o de arriba sen derivar por derivada do de abaixo, e todo iso dividido o de abaixo ao cuadrado. A derivada desta función é todo isto. Como ves, pode ser moi complicado, pero sempre se vas pouco a pouco vendo que teño, me periano de algo, vale, pois un entre algo. Que teño agora? Unha división, vale, pois teño que facer derivado de arriba, polo de abaixo sen derivar, menos tal, veña, cal é o derivado de arriba? É unha multiplicación, pois como se deriva unha multiplicación? E ir con método, pouco a pouco, facendo cada cousa na súa orde, e ao final derivas o que queiras.